Seguramente moitos de vós xa empregades a IA xerativa, ChatGPT, Gemini, etc. no voso día a día no traballo. Pois vou a comezar cunha pregunta. Lle contades algunha mentira piadosa á IA para obter mellores resultados? Explícome co meu exemplo. Eu ás veces lle pido cousas para o meu xefe. Dígolle que as necesito sintéticas e sinxelas, porque o pobre vai a mil pola vida e xa non lle dá cabeza para moita cousa complexa. Isto, verdade, funcioname moi ben. O que sí, igual os preguntades que onde está aquí a mentira. E é que nesta pequena historia o xefe, pois sempre son eu. Mentiras aparte, tamén empregamos a IA xerativa para a nosa investigación. Nun dos nosos proxectos estudamos como estes modelos de IA son quen de razoar sobre imaxes de estradas para analizar a seguridade viaria. Noutro proxecto, empregamos na busca de relacións causais entre variables hidrolóxicas que influen na contaminación dos embalses. Como podedes ver, son dúas cousas moi diferentes, pero sabedes que é o que ten en común a IA xerativa en ambas? Pois que estar ao día coa IA é un auténtico agobio. Estar ao día coa IA é seguir en redes a OpenAI, Anthropic, Meta, Google e agardar as súas novas como a quen agarda as datas da próxima xira de Rosalía. É escoitar cada 2 días a alguén que di «Esto lo cambia todo» cando sacan algún produto novo e non saber se os experimentos da semana pasada xa quedaron obsoletos. E non saber ben xa os nomes dos modelos de ChatGPT. Para programar teñen o Codex 5.1, Codex 5.1 Max, Codex 5.1 High. Están a nada de sacar o Codex 5.1/final/definitivo.pdf. Estar ao día coa IA que che pregunten cal uso, cal é a mellor, non saber se no tempo que pasa a pregunta xa cambia a resposta. A ver, eu hoxe os diría que Google leva a dianteira dende que sacou Gemini 3, pero mañá, quen sabe. Tamén é habitual a pregunta sobre o consumo de electricidade. Aquí parece que os modelos son cada vez máis eficientes, pero hai moitos datos publicados. Recientemente saiu unha nova que decía que unha mensaxe a ChatGPT promediaba 0,34 vatios hora, ou un segundo de forno. Ou, levado a unidades do Sistema Internacional Millennial, 720 mensaxes de ChatGPT para facer unha pizza do Mercadona. Estar ao día coa IA é ser conscientes de que estamos ante unha ferramenta transversal que vai ter, xa está tendo, grandes impactos na ciencia, tanto positivos como negativos, e que coñecera ben non está de máis para que, no caso de que se nos revele, poder dicirlle «A min deixame estar que eu coa IA sempre estiven ao día».